aceptación da nosa enmenda, máis nada e moitas grazas. Gracias, señor Núñez Centeno. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señora Solla. Gracias, presidente. Nos, independientemente da aceptación ou non das emendas, imos apoiar esta proposición non de lei. Imos apoiala porque ademais é a aposta deste grupo camiñar cara a implantación a carteira de prestacións tanto a saúde bucodental para a poboación xeral como a pode ser a prestación en canto aos lentes e os audífonos que son moi importantes sobre de todo pues, para todo o mundo, obviamente, non? Pero hai dous puntos, as persoas maiores e a infancia na que en moitos casos pues, non hai facilidades pues, por problemas económicos para poder acceder a este tipo de necesidades, non que son básicas, que non son un luxo nin ningún capricho. É importante ademais, atendendo a iniciativa que nos trae os aquí pola implicación que ten, como xa se dixo, non só para a propia dentición, de dores, de infeccións ou de problemas bucodentais, senón tamén pois, para a alimentación. Falaba a propoñente das persoas maiores e na maior parte dos casos ausencia de pezas dentais é un sinónimo de risco de malnutrición en moitas persoas maiores que teñen máis dificultades para alimentarse correctamente cando lle faltan ou teñen problemas coas pezas dentais. E é bastante habitual velo no noso medio. Pero ademais, pois tamén está demostrada xa a relación que ten as enfermidades da cavidade oral en moitos casos con outro tipo de enfermidades como pode ser problemas cardíacos que serían, pois neste caso, enfermidades graves que en certo porcentaxe probablemente se poderan previr con un tratamento pois adecuado, non neste sentido, e polo tanto deberíamos observalo como unha prevención dun problema futuro e ademais incluso dun gasto futuro atendendo a planificación sanitaria e económica. ¿No? A dificultade pues, é sobre todo é xeral para toda a poboación, pero é sobre todo para aquela que ten problemas económicos polo elevado gasto pois, das atencións privadas que motivou precisamente, como se expuso aquí, o crecemento dun competitivo negocio da odontoloxía nunha burbulla que se nutría ademais de prezos pois, bueno, hai máis económicos que outro tipo de clínicas dentais con créditos, con importantes intereses que ao final remataron, pois, nalgúns casos que aquí se simplificaron estoupando nesa burbulla de negocio liberal no que ademais os profesionais traballaban pois, nunhas condicións suficientemente precarias como para entender que estes negocios deberán cuestionarse ou entendemos que non son un modelo a seguir. E semella pois, que probable que toda esa burbulla non tivese surdido e non tivese estoupado se tivésemos unha adecuada prestación pública ou alo menos para a meirande parte pois, das atencións que poden necesitar na saúde dental a poboación. Non semella saudable que con todos estes datos a cobertura sexa prácticamente nula, se trasladou aquí. Somente temos unha cobertura infantil parcial en as persoas adultas, pois, como xa se dixo, pouco máis que as extraccións e que ademais, pois, dada a lista de espera que hai, é prácticamente inviable ter que recorrer a ela, porque de feito eu mesma, a única vez que solicitei ou que preguntei para realizar unha extracción no centro de saúde, pois a lista de espera era en torno a un ano. O sea, depende da carteira de cada odontólogo ou odontóloga, pero a realidade é que, obviamente, atenden outros problemas urxentes antes e hai outro tipo de necesidades antes, como a carteira infantil, e realmente pois non hai profesionais suficientes para cubrir estas necesidades. E, obviamente, isto é prácticamente como dicir que non hai nada, non? Comprendemos que a iniciativa é unha boa proposta de comezo porque atende as intervencións máis básicas, revisión, selados, limpeza, empastes e obviamente habería que camiñar pois cara a necesidade incluso de ampliar
a necesidade, pues, por exemplo, das próteses dentais, en da que fose o modelo máis básico e sobor de todo, pues, para esas persoas maiores que ademais teñen logo problemas de alimentación. Advertimos de todos os xeitos que obviamente a asunción desta medida precisaría por parte da Consellería de Sanidade dun incremento de medios e de persoal que deberá de comprometer, pois, no caso de que esta mesma se aprobe. Así que, como xa trasladei, imos apoiar a proposición non de lei. Moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario...